entre 1.252 candidaturas de 19 países, por primeira vez un programa en galego, o Exército Meque situase nas nominacións ao Premio Ondas. Sí. Eu non sei o que pasou ali. Creo que lles fixo gracia a memoria, pero quitando eso sí, por exemplo, nese caso eu, en serio, digo que foi un pouco a memoria que se mandou, que a mellor sí que lles chegou a ser facer gracia. Creo que comentar aquí no programa que no primeiro parágrafo xa que da memoria, que suele ser de, bueno, este é un podcast feito así, bla bla bla, todo moi serio, eu collín a chanteille sei que vai gañar un podcast en catalán. Como así foi. Como así foi. Pero en Galicia facemos cousas. Empecé en plan, poñendo en plan emoticonos de Rajoy.